A miña historia co galego. Unha iniciativa do EDLG da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, porque todos e todas temos unha historia co galego. Deirdre Barry Murphy, profesora de inglés na EOI da Coruña. A miña historia co galego. Eu son Deirdre Barry Murphy, son profesora de inglés na EOI da Coruña e neste momento tamén son a xefe de estudos no mesmo centro. Eu nací en Cork e cheguei a Galicia, a Coruña, no ano 2004. Falaba español, daquela maneira, con moito acento, e empecé a traballar con un convenio entre a Universidade de Cork e a Universidade da Coruña. Só falaba español. Traballei como lectora durante 2 anos, entón a miña historia non empezou na Facultade de Filoloxía, porque eu falaba español, non vin ganas de aprender galego pola miña parte e tiraba do español. Tampouco houve moito ambiente de falar galego. Cando cambiou todo, pois empecé a ir a Malpica coa miña parella e aí unha señora de 80 anos plus empezou, obviamente, a falarme en galego porque non falaba castelán. E, bueno, se esa señora falaba galego comigo, canto menos que eu falaba galego con ela, non? Entón, tamén coincidiu que eu quería facer oposición para o ensino e en ese momento era obrigatorio facer un curso de iniciación e perfeccionamento do galego, que era un curso moi diferente aos cursos selgas deste momento, onde realmente só tiveras que asistir. Foi un verán de moito calor na Coruña, cosa moi raro. E, aínda que só era obrigatorio asistir, que eu xa vin que había moita xente xa con unha actitude moi, como diría, anti-galego, que falaban de que, bueno, como castelán falantes, que non entendían porque tenían que tener o galego e só estaban aí para o título. Eu, en cambio, tiña ganas de aprender, de poder falar con esa señora de Vigo dos Toxos, que sempre se esforzaba a falar comigo e como eu non podía esforzar a falar con ela. Entón, eu empecé a aprender o idioma nun curso de 8 semanas e é curioso como a actitude mental con que asistes un curso fai que aprendes algo dunha maneira totalmente diferente. Quero dicir, tardei moito máis en aprender español que en aprender galego. Metodoloxía old school total, escribendo palabras, aprendéndolos de memoria, esforzándome a falar en galego coa profesora e en esos 8 semanas aprendí en galego. E despois destinaronme, despois de aprobar a oposición en Muros e naquel momento hubo un bo ambiente de falar galego e en ese instituto de Muros falaba todo o mundo galego, menos 2 ou 3 falaba todo o mundo galego. Foi un año xa de cambio, despois veu o decreto do chamado plurilingüismo e xa aí despois destinaronme en cidades máis grandes onde se falaba menos galego, pero eu seguía sobre todo nos centros a falar galego. Cando vou a Malpica falo galego, como non, esa señora xa non está, pero está presente nas súas netas, bisnetas, sobre todo a bisneta pequena, que naceu o mesmo día que morou esa señora, e eu creo que co carácter que ten a pequena, leva algo de bisavó adentro. E, mentres tanto, nós tamén llevamos algo de bisavó adentro, falando en galego e inglés, e esperando que as nenas falan mellor galego, que non é todo inglés. Xa que en inglés falan ben, espero que algún día falan tamén un bo galego. A miña historia co galego é un podcast do EDLG da Escola Oficial de Idiomas de Lugo, encuadrado no proxecto didáctico integrado Radio na Biblioteca. E ti, tamén tes unha historia co galego? Mándanos o teu audio, vídeo ou texto ao correo do EDLG eoi.lugo.edlg@edu.xunta.gal.